Moi boas noites, benvidos a todos e todas a esta gran final que se vai a vivir hoxe aquí en Ames Padel Center, a gran final da Primeira Liga Torres de Altamira na súa categoría masculina B, unha final que vai enfrontar a David Cuartero acompañado de Roberto Vargo contra Pablo Ribeiro con V e Antoñito, máis coñecido como Papelito ou Príncipe Picheleiro. Estou aquí acompañado pois dunha persona que non podía ser mellor persona, aínda que si mellor xogador de pádel, Diego, hai que dicirlo, todos podemos mellorar. Diego, boa noite, boa tarde, como estás? Boas tardes a todos. Aquí estamos na primeira final desta liga organizada polo Club de Pádel Torres de Altamira nestas instalacións de Ames Padel Center, na pista panorámica. Vemos que xa temos ata publicidade, Exacto. Mesón de Noé, estamos avanzando a pasos axigantados, isto vaise nos das mans, e tamén hai que dar as grazas a Talleres Procar, por suposto, que é o principal patrocinador deste torneo, este torneo que está sendo un éxito absoluto de participación e de asistencia. Unha pena que non poidamos ver a cantidade de público que se está a xuntar hoxe aquí en Ames Padel Center para gozar deste partido, Diego, pero contanos, que tivo que facer esta xentiña, estas dúas parellas, David Cuartero, Roberto Vargo, Pablo Ribeiro e Antoñito, para chegar hoxe aquí a esta final? pois temos aquí a estas dúas parellas que chegaron despois de salir vencedores na semifinal celebrada fai uns días, cando tivemos a primeira edición deste directo no canal de Twitch do club, e viñeron dunha fase regular inicial na que quedaron entre os 8 primeiros. Recordamos que houve un draft no que os 4 primeiros xogadores escolleron entre os 4 seguintes. Tuvemos esas semifinales duras, as dúas a 3 sets, unha duración de 90 e pico minutos a primeira, onde vaya dúas semifinais de infarto, se chegan a durar media hora máis, temos que quedar dormir, Diego. Recordamos aí esa victoria que tuveron Roberto e David contra Moncho e David Fernández. E na outra semifinal saliron vencedores Antonio e Pablo Ribeiro, que ahora mismo están cantando desta parte onde estamos nós aquí sentados de comentaristas, que lle ganaron a Dani Fernández e a Juan Antonio. Dúas semifinalazas, hai que decilo, para a xente que nos está a ver desde as dúas casas ou desde onde lle espete, porque con isto das novas tecnoloxías, pois podes estar no baño tranquilamente facendo as túas cousas ou no coche e vendo esta pedazo de final que imos vivir hoxe en Ames Padel Center. Temos que decir que Pablo Ribeiro e Antoñito é a parella que temos máis próxima a nós, máis próxima a cámara, e a que temos do outro lado da rede é David Cuartero e Roberto Vargo. E o que teño aquí o meu carón, que veu chupar a cámara, o tipo, non puido estar quieto, desde que sentou xa chupando cámara, Diego. E quen teño aquí o meu carón é o noso analista padelista internacional, as cousas hai que dicilas. Pois acabado de chegar desde a cuna do pádel, desde Argentina, o noso querido Gastón, xerente de Ames Padel Center, que en primeiro lugar queremos che dar as grazas, Gastón, pois pola acollida que está a ter este torneo Torres de Altamira Talleres Procar. Moi boas tardes, como estás? Muy buenas tardes, Adri, muy buenas tardes, Dieguito. Bien, muy bien aquí. Mirando la gran final, comentando la gran final aquí. Y muy contentos de poder hacerlo en el club. Y bien, con todo este público maravilloso. Y bueno, arrancando. Arrancando, que non é pouco. Temos a Gastón, Diego, para os comentarios técnicos e tácticos. As cousas como son, sabe un montón. Estou con rima e todo, estou arriba, estou moi arriba, a verdade é que hoxe pinta moi ben esta final, están quecendo os 4 participantes, as dúas parellas están quecendo. Podemos facer un pequeno repaso do que nos espera hoxe, porque temos unha parella formada por David e por Roberto, máis veterana, máis consolidada, cun xogo un pouquiño máis conservador, e logo do outro lado da rede temos a Pablo Ribeiro con V, e temos tamén a Antoñito, como lle chamas ti, Antoñito? Antoñito Papelito. Pois que é unha parella máis nova, un pouquiño máis escopeta, non? Un pouquiño máis, gustalle pegar, gustalle un pouquiño acabar os puntos rápidos. E vimos aí dunha semifinal na que o primer set ganaron Antonio e Pablo
durara 20 minutos moi rápidos, que, bueno, impuseron sobre todo a súa forma de ataque. Temos que recordar que Antonio normalmente xoga desde a dereita, pero neste caso, cando escolleu Pablo, pois como Pablo era o que facía esa elección no draft, pois mandouno por revés, está no seu dereito. Iso é importante, un dato importante, Diego. Mandouno pa a dereita, así rapidamente, non? Entonces dixolle, Pablo vai de dereitas e Antonio de revés, entonces tesme que axudar a ganar esta final desde o revés, igual que fixeron na semi. E temos a parella de David e Roberto, que David sería un dereita máis clásico armador, e Roberto intentará poñerle un pouco máis de picante desde a parte do revés para ganar os puntos. A verdade é que pinta moi ben esta final, temos dúas parellas moi diferentes, tanto a nivel de xogo como a nivel de enfrontar os partidos. Hai moita expectación, é unha pena, como dicíamos antes, que non se poda ver todo o público que temos aquí presente, pero isto, coidado, cheira a tarde épica, cheira a grande momento, Diego. E que che parece se falamos agora co presi desta liga? Porque esta liga está organizada por unha mente privilexiada, por un home que veu o futuro e dixo: vou no traer o presente. Por favor, Moncho, ven para cá, porque Moncho va a Moncho, lle facemos unha con Moncho. Por aquí, vente para acá, Moncho. Sí. Vente para acá, Moncho. O Dana White O Dana White desta Liga Torres de Altamira, Talleres Procar. Moncho, parabéns. Primeiro, parabéns polo éxito desta liga, polo éxito da organización, polo éxito de ter a visión de chegar a facer todo isto, de liar todo isto. Primeira pregunta que che fago, e creo que máis importante: como se sinte o presi dunha liga ao ver como acabou liándose a historia? En calidad de presidente, a verdade é que isto subiu moito o nivel. A ver como continuamos co tema. Gracias, público. Están os fans de Moncho toleando, porque claro, Moncho é un home que ten moito seguimento. Teño fandom. No, é increíble, sí, hai que increíble. dicilo. Moncho ten fandom e ademais xustificado. Imagino que orgulloso, non, do resultado. Sí, a verdade que quedou todo xeñal. Parece que vai ser unha final de locos. Despois, desde o punto de vista do xogador, veredes nas redes sociales do Club Padel Torres de Altamira, eu vou impugnar a semifinal que xogamos os saques pisando línea de Roberto. Ti podes facer o que Seguid queiras. as redes, por favor, e veredes peor, Moncho, o Ti podes pouco que nos fixo. Ti podes facer o que queiras, Moncho, pero como presidente sabes que non che vai valer de nada. De feito, A verdade é que sí. Vaste protestar a ti mesmo e ti mesmo vas dicir non ten cabida. A Non ten realidade cabida. é que como presidente podo sacar unha parexa da pista e meterme. Claro, o sea, ti como presidente agora mesmo podes parar todo isto e xogar ti solo. Eso está claro. Moncho, pero como presidente, danos esa boa noticia que nos tes que dar, porque esta primeira final, este primeiro torneo Torres de Altamira Talleres Procar non vai ser o último, Moncho. No, para nada. Esto solo acaba de empezar. A partir de setembro vais a ir a segunda edición deste torneo. É cunha gran novidade. Cal é esa novidade? Pois que xa non vai ser solo para o Altamira B. Vai estar aberta a participación os do Altamira A. Iso, cuidado. Para o femenino estáse plantexando cousas, hai que estudiar, temos un verán por diante para montar algo tamén. Diego, non temos cartela de exclusiva, pero vou non dicir eu. Exclusiva en directo aquí nesta retransmisión da final, exclusiva, Gastón. A partir de setembro, nova Liga Torres de Altamira, pero desta volta tamén co equipo A. Exactamente, está aberta a participación a todo o mundo. De feito, vou meter nun pequeno compromiso, pero espero que me aceptedes os tres que estades aquí do A participación na seguinte liga. Eu teño complicado porque non podo xogar e comentar a B. Pero podémolo mirar. Non me, a ver, tampouco me importaría sacrificarme e quedarme sen xogar este torneazo, joder. A ver, é unha jodienda, as cousas como son, porque é prácticamente o mellor torneo que temos na contorna. Que digo na contorna? Probablemente na Comunidade Autónoma de Galicia, un dos mellores, pero teremos que baraxalo. O que sí que está claro, que a partir de setembro volve unha nova edición desta Liga Torres de Altamira. Co mesmo patrocinador podemos asegurar iso ou haberá outro? Intentarase buscar ampliar, pero o patrocinador principal foi o primeiro que confiou en nós, Talleres Procar, evidentemente. Talleres Procar estará tamén acompañando de novo nesa segunda edición da Liga Torres de Altamira.
e desta volta tamén coa participación do equipo A, co cual aínda haberá máis fichas garantizadas, porque as cousas como son, o sea, o equipo A moi ben, pero somos grandes tiradores de fichas todos. Moncho, isto está poñéndose un pouquiño quente, non sei se queres comentar algunha cousiña Nada, máis. eu retiro me deixo os profesionales aquí actuando. Moncho, presidente, Moitas gracias. parabéns por Moncho, traballo. muchísimas gracias. A vos. E non seguimos. Ímonos a rechegar os tres outra vez porque isto estáse quecendo un pouquiño. Temos xa a parella formada por David Cuartero e Roberto pegando algún que outro castañazo, algún que outro smash, algún que outro remate para comprobar como está a pista, que xa lles digo eu que está lenta. Non sei que opinas ti, Diego. Pois eso, hoxe sí que temos unhas condicións meteorolóxicas diferentes a outra vez cando tiñamos a semifinal. Sí que é verdad que levamos 2 días que está chovendo, entonces temos máis humidade e tamén temos un poquinho menos de temperatura. Estaremos aproximadamente a uns 18 graus e segundo Meteo Galicia temos un 75% de humidade. Hoxe a pelota vai ser unha sandía. Vai ser unha sandía, Gastón. Va a costar mover la pelota, va a costar traer la pelota al propio campo, va a estar duro. Va a haber mucho intercambio y bueno, eso va a beneficiar a la pareja David y Roberto que no son pegadores netos, entonces Quizás son eles os que van a intentar reducir errores non forzados e que se volvan un pouco locos por juveniles. seguramente va a ser van a tratar de alargar el juego, entonces hay que ver cómo responde Pablo y Antonio a ese juego que le van a propoñer. A proponer, exactamente. Están David e Roberto co seu coach. Temos a Alberto Doval facendo de entrenador desa parella. E temos tamén a Dani, non? Sí. Como coach da parella formada por Pablo Ribeiro con V e Antoñito Príncipe Picheleiro. Ten aí a Dani, o seu curmán, hai que dicilo, son familia. Pódelle dicir as cousas á cara, Diego. Aínda que ás veces a familia é a que máis dano che fai. Veñen de enfrentarse nas semifinales no que xogaron ese cruzado entre Antonio e Dani e veremos agora si Dani ca súa corta experiencia nos banquillos, porque é un chaval moi novo, pode superar o coach que ten enfrente, que é Alberto Doval, que hasta puxo a gorra blanca de entrenador. Para impoñer. Mucho volumen, que comeza o partido. Vai sacar a parella formada por David Cuartero e Roberto, público anima, arranca o partido. Primeiro saque David Cuartero, saque firme, non puido pasar esa bola Pablo. Vamos, con 15 nada. Empeza sendo un pouco o que dixeches ti, Diego, a parella máis nova un poquinho máis insegura, non? Eu Sí. teño que dicir que vexo máis concentrada, máis metida no partido a parella formada por David e Roberto. Sí, quizá máis asentados na pista, con máis confianza. los veteranos de este partido. Vemos que de momento moito control. Ben deixada pasar por parte de Roberto, un pouquiño Precipitado, como ¿no? diría eu, un tuntún está vendo polo da Sí, bola, non? estánse medindo. Creo que o que saca sí que ten un pouco de... Moi boa bola de Antoñito. O que saca neste caso pode que teña máis ventaxa con este xogo. Boa baixada de pared de Pablo Ribeiro con V. Estamos xa... Cuidado aí, 30-15. 30-15, saca David Cuartero. Directo ao cristal. Empeza o xogo un pouquiño inestable. David quere volear, quere Sí, levamos- afundir esa pelota e manda ao cristal. Primeiro Levamos saque non entra. dous cristales e unha rede, levamos de momento. 30 iguais. Vedes como cando fai... Outra volea, o cristal, Gastón. Podemos decir que os nervios notanse. ¿no? Temos primer punto de break do partido. Recordamos que os anteriores sempre empezou rompendo a parella que estaba ao resto. Vamos a ver se é neste caso. Primeiro punto de break. Primeiro punto de break que se consolida a parella formada por Pablo Ribeiro con V e o noso querido Antoñito Príncipe Picheleiro acabanse de poñer un arriba e con saque
para poder consolidar esta rotura, Gastón. A cousa arranca torcida para David e Roberto. Sí, el Coa. Rebotou a bola atrás e pillaronmos na red. Estuvaste na red pero bloqueando o cañonazo. Se non rebota, xa está, sabes? Cando non rebota, mandou unha bola ao cristal. No rebote foi onde tuvestes que chocar nas voleas. Xa. Globo alto, David. Todos os globo. Acercaron os dous. Se acercaron ambos, después vamos a comentarlo con ellos. Vale, para- vemos que se puxeron 30 nada co saque e despois de 3 cristalazos romperonlle cunha pegada, ca primeira pegada que vimos de Antonio no partido. Vai sacar Pablo Ribeiro con V para tentar consolidar este break. O primeiro saque non entra, vai co segundo. Esperemos que David e Roberto collan o tino a partido rápido. Sí, me imagino que en el paso por banquillos. David volve a precipitarse e manda ese amago de globo, podemos decir amago de globo, directo ao cristal, Gastón. Sí, me imagino que lo que te decía en el banquillo, buena de Roberto abriéndolo, en el banquillo le habrá dicho Alberto, bien la pegada de David. Moi boa pegada de David Cuartero, primeira pegada que ven de volta, primeira pegada que trae de volta ao seu campo para poñer o 15 iguais. Saltó moito La esa bola, eso es lo moito. que te iba a decir, la bola parece que no por el tiempo, por el clima, pero sí que anda mucho la bola, porque... Pode ser que Meteo Galicia nos mentira? É que non teñamos un 75% de humidade e en realidade sea un 70%. Coidao, que nos poñemos 15-30. Queren recuperar ese break perdido, pero canto antes. Hay tensión aquí en el partido. Moita tensión. A ver cómo... Estamos vendo que o público garda un silencio sepulcral. Sí, no vuela una mosca, y recién arrancamos, o sea, va a ser una gran final muy... Esa pelota quedou curta, David. Tentaba ese revés polo medio, quedoulle curto. Non perdoou Pablo Ribeiro. 40-30, non? 30 iguales, 30 iguais. Antoñito. Buena jugada de David. Moi ben levantada ese muñecazo, dos dous seguidos. Vemos que non hai un patrón de xogo que estén xogando máis hacia un lado, estáse xogando... Se reparte, se está Sí, moi repartiendo. repartido. Muy buena ¡Qué jugada baixada de Paredes de Buena jugada de Roberto! Buscando paralelo. O paralelo coa súa man dereita con ese drive para poñer o 30-40 ollo punto de break. Aplausos do público nese punto. Moi ben. Non perdoa Pablo Ribeiro, vai polo medio, volea firme o medio, David non é capaz. Primer bolita- non é capaz de devolvela. Primer 40 bolita de oro, iguais, Primer punto de bolita- ouro. Primer bolita de oro, Punto Vai de con ouro. segundo, vai con segundo Pablo. ¡Qué bolón! ¡Qué deixada de Pablo Ribeiro para poñer o 2-0! Non perdonan, tiveron un punto de break, tiveron unha bola de ouro e as dúas gañaron esa parella formada por Pablo e por Antoñito Príncipe Picheleiro. Imos co terceiro xa. Sí, se ve que están aprovechando. Vos saque de Roberto. Están aprovechando muy bien las bolas. O punto decisivo están facendo Sí. a mesma parella. Vaya muñecazo para sacar esa bola. Queda na rede esa volea de Roberto. Están pecando un pouco de precipitación, queren recuperar canto antes o terreo perdido e non teñen unha dirección clara, compañeiros. Non sei se neste caso ahora no cambio que fagan ahora no banquillo, que ahora sí que podrían entrar os coaches e teñen uns 90 segundos. Bueno, igual que podan que nunca Sí, van a entrar van a igual, entrar igual. fa o que lle dé a gana. Moi boa bola aos pés, esa bola é moi boa, esa volea curtiña aos pés de Pablo para que David poña o 30-15. Sería importantísimo que fixeran o seu primeiro, polo menos o seu primeiro xogo. Sí, sobre todo para non descolgarse xa neste primer set. Un 3-0 Gastón sería moi duro para esta parella. Uy, vaya chancletazo de revés que acaba de meter Antoñito para poñer o 30 iguales. O 30 iguais. Sí, muy bueno como decías tú, el chancletazo ahí. La bola está corriendo, la bola está andando, está saliendo bien la bola. Puede ser que
Por la temperatura que hay aquí dentro, la bola está corriendo más. Estánse buscando moito a zona dos pés, polo que parece, polo menos desde a nosa posición. Moi boa bola de Roberto Medio para poñer o 40-30. Están cada vez máis pretiño de facer o seu primeiro xogo, volverse a meter no partido e tentar loitalo, porque senón un 3-0 sería moi duro. Va el primeiro saque, imos co segundo. Vai Roberto, o cruzado, Antoñito. Antoñito non pode devolver ese globo e ponse o marcador xa con este. Está bien. Lo que llevo te pronto bien. Está bien. Aquí un tranquilo, no levanta una mierda. A ver si suelta pelo la puta bola de los cojones, tío. Roberto ahora mismo está cómodo con bandeja, bajada de pared. Intentando que dijiste tú, alguna chiquita al revés, ¿sabes? Tú si puedes algún globo paralelo. Sí, ¿sabes qué pasa? Pilla David muy atrás, tío. Y le No. metí una chiquita esa que me salió. Está perfecto. Salió el cristal A Roberto. a cuartel. Eso. Juega mucho al medio. Pero, ¿sabes? En tu medio va a ir más a Roberto. Y así me lo abres para jugarle al paralelo. Porque O sea, él está en doble pared. Al medio. Sí. No, a ver, el saque da igual, el saque donde tú quieras. Pero digo, No, yo a Roberto lo sacaría porque Roberto lo va a costar recuperar. claro, a Roberto sí lo A Roberto sacaría al medio. Luego en el segundo lo tenemos regalado. ¿Y el portero? Ahí donde vosotros digáis. No, pero Venga, ¿eh? no me dejéis así. Que se subiron ao canal do club de YouTube, que podedes seguir aí tamén, onde subimos as semis, que a súa libreta estuvo apuntando para intentar levar tanto ao seu primo como a Pablo Ribeiro, encauzalos hacia a victoria desta primeira final da Liga Procar. Comeza o cuarto xogo, saca Antoñito. Moi firmes na volea os dous. Muy bien jugando Teniendo Antonio Baixada. Pablo y Papelito profunda, bolas profundas, todo profunda, detrás de la línea de saque. E cambiaron de lado. Puxo Antonio na dereita, que é onde lle gusta a él. Bola ao cristal de David, é a terceira que manda David Portero o cristal, e Antoñito vai sacar para poñerse 30-0. Isto é legal, imos confirmar que isto é legal, cambiar de lado así, no medio do set. Isto é legal. Mentras se entendan entre eles, poden cambiar as veces que queiran. Outro cristalazo. Outro cristalazo, esta parella está se especializando en deixar marcas nos cristais. Yo creo que 30, están probando nada. Están probando la calidad de los cristales, me parece. 30 nada, no, os cristales aquí en Ames Padel Center son os mellores cristais que se poden poñer nunha pista de pádel. As mellores pistas de pádel de Compostela, onde están? En Ames Padel Center. Correcto. Gastón, dirías que os cristales que tedes ahora, sobre todo nesta pista panorámica, vendo o nivel da semifinal e da final, poden aguantar calquer impacto? Todo lo que sea. Puede aguantar lo que sea y más. Se están tendo traballo, Os cristais están tendo traballo. Saca Antoñito para intentar poñer o 4-15. Muy buena bola de David al límite Sí, o límite de la cristal. pista. Desde a nosa posición, David lo acaba, Pablo Ribeiro con V, saca esa bola por 4, primeiro highlight da noite. Non están pa bromas, no, saleulle un Quedoulle a sobrando tiro, un metro. quedoulle a tiro, non a perdoou. 4-15. David xoga esa pelota, bola entrando na pista. Uy. A ver que din. Vale. Uy, David recoñece David. que o punto estaba rematado antes de que entrara a pelota. Vou no apuntar entonces. Muy bien, David, con el fair play. Bo Muy xesto bien, de David. deportividade. Aplaudimos Muy bien, desde David, a con el banca fair de play, comentaristas. E comeza xa o quinto xogo con este 3-1 a favor de Pablo e de Antonio. Primeira bola de Roberto 0-15. a rede. A Roberto estalle faltando un paso, compañeros. Sí, e vemos que este inicio da final é como o inicio da semifinal cando xogaron Pablo e Antonio contra Juan e Dani, que solo levamos casi 12 minutos de partido e xa imos nun 3-1. E A 15 cousa vai rápida, 15 iguais, ese globo de Pablo foise fora. Vos saque de David.
E non pode Pablo devolver ese resto, queda na rede 30-15. Vai todo moi rápido e vai todo un pouco deslavazado tamén. Sí, creo que en esa rapidez o ese un pouco ese caos poden salir victoriosos. O interéselles máis. Esa bola vaise fora, Muchas precipitaciones, muchas precipitaciones. Gastón, moito fallo que a volea. Sí. Aquí hai moito carro de bolas que dar. Muchos errores no forzados, mucho apurando muchísimo la bola. Un pouco de margen falta, quizás tiene que temos jugar con- punto de break outra vez. Mucho más margen. Punto de break para Pablo Ribeiro con V e Antoñito, que se poden poñer ni máis ni menos que 4-1. Sí, con un 4-1 estaría muy complicada el primer set. Primeira ficha da noite. Tardou pero chegou. Primeira ficha que ademais costalles ni máis ni menos que un xogo. Lo tenemos ahí, 4. Tirámoslas nos fora esta vez. Sí, Está. básicamente. Sí. Porque lle subimos unha marcha. Non fai falta. Subimos unha marcha agora, non sei por qué. Estamos dando puntos vosotros. Sí. Solo- Sí, con entrenado ganado punto. No, ainda non é esa ainda, é a seguinte. Estás atrás de pista, todavía non preparar punto. Porque o problema é que se non ganas, pérdelo. Sí. Entonces é mellor xogar unha máis. Non che está exigindo o partido esa bola. En cuenta. Llevamos ya 4 vueltas de cristal. De cuando estás en tirada de vuelta, sí. Pues el giro le está muy costando. Cando a bola toca o cristal de fondo e non rebota, non xogan cómodos. Pasa que se vai ao noso cristal antes de Sí, sí, hay que intentar minimizar fallos. Todo lo que hacemos apretar. moita bola polo medio. Bola polo medio, bola polo Intentar medio. baixar, sí, baixar de velocidad, intentar meterla, asegurar la bola. No hacer nosotros los fallos. Sí, sí, sí. Vale. Está ben. Sí, agora é para coller sensacións, Vale. Vamos, vale. E se temos o 30-40, con calma. Se temos o 30-40 hai dúas bolas, a presente hai que ser para eles, os globos vos e listo. Vale, vamos a ter un 30-40, ben. Plátano de Canarias. Recordade que nas semis, cando David se puxo a comer o plátano, aí foi cando Remontou todo. deron a estocada É final. que non son palabras, son feitos. Está grabado. Vai comezar xa este sexto xogo. Coidado, ollo que sacan Pablo e Antoñito para poñerse 5-1, algo case definitivo. Levamos ainda non 15 minutos cas paradas entre banquillos porque temos o tempo corrido. E creo que vai moi rápido todo. Ese resto, David, que tentaba botar a Antoñito para atrás, pegalo ao cristal, pero foise directamente ao cristal. Sí, están queriendo jugar muy fina la bola y se le están yendo al Repitemos al aquí cristal de porque fondo. David non estaba preparado. Pidió una a Roberto. Muy bien apretando la bola. Bien la defensa de David. Sacaron as escopetas. Agora sí que sí. Comeza a cacería. A nosa parella máis nova. Comezan a apretar as pelotas. Vense con confianza con ese 4-1 no marcador. E todo o que ven por arriba, coidado que vai pa cazola. E neste caso fixeron as dúas pegadas os dous con moito acerto. Ben vista por parte de David Cuartero. Esa pelota de Antoñito vaise directamente ao cristal para poñer o 30-15. Al límite Roberto, aquí jugando está esa bola, bien David con el globo. Moi bo globo de David, esa bola vaise directa ao cristal. Menos mal que Ames Padel Center ten as mellores pistas de Compostela cos mellores cristais, porque a cantidad de bolas que están a levar hoxe está nos poñendo a prova. Creo que teñen que axustar un pelín, Ahí se le fue Esa Roberto. bola de Roberto, ese cambio de velocidade. Temos o 40-30 no marcador, a piques de chegar ao 5-1. Uy, que Vaya deixada! Showtime en Ames Padel Center. Pablo Ribeiro, como acaba de facer unha deixada de fantasía para poñer o 5-1 no marcador. Complícase a cousa, e como se lle complica a Roberto e a David. te vaya o saque Roberto. Sí, podemos decir que ya hay dos bolas impresionantes para el highlight. E as dúas de Pablo, está Claro, que se sale. sí.
Uy, que ben cortado. remata, acaba ese punto tamén Pablo. Muy bien Pablo Meteulle esa volea de revés. muy bien Pablo dando el pasito adelante, llegando a la red y voleando al paralelo, encontró los pies de Robert y punto. Nada, 15. Esto vai como un Vai crucero, rápido, esto esto non vai hai que rápido. un pare. Vamos, 17 minutos. vamos poder repostar as nosas copas antes do que criamos, compañeros. Moi bo. Boa bola de Robert para poñer o 15-15. A afición vense arriba, apoia esta parella, quere que o partido sea longo. Vai costar que sea longo, Sí, a este ritmo estamos vendo que esas bolas lentas sí que están facendo daño tanto por un lado como por outro. Uy, qué defensa de Antonio. Muy bien Antonio, defendiendo en la esquina. Moi ben xogado. Oi, que Pablo acaba de facer unha cabriola, foi intencionadamente, por fortuna, non hai rotura de nocello, por lo que vexo, Foi un piscinazo, sí señor. E Roberto e David poñen o 30-15 no marcador. Esperemos que podan alongar un poquinho máis isto. Intentando buscar o 5-2. 40-15, saque de Roberto. Antoñito non pode devolver ese resto. E 40-15, chicos. Sí, están probando los cristales tanto con 40-15. 40-15. Estánnos consultando a mesa de comentaristas cómo vamos. Increíble esto. Porque temos Facemos de árbitro, de comentaristas. O mellor marcador, mellor co de Premier. Larga la bola, segundo saque. Podemos ter probablemente o mellor despliegue técnico que se viu en Galicia para unha retransmisión deportiva, compañeiro. David deixa esa bola na rede, outra volea máis que queda na rede. A falta dese pasiño, estalles fallando a Roberto e a David el pasiño. Adri, siempre hay que meterla, siempre hay que meterla. No la están metiendo, siempre hay que meterla como sea. Gastón, hay que meterla como sea. Vouche facer a pregunta, está la desexando. Que é o máis importante no pádel? Meterla, siempre. Meterla, hay que meterla. A ver qué falla En el pádel y en el resto de cositas. Vamos a ver si son capaces de afianzar. Bola ao peito! Ese rebote baixe fora, 40 iguais, punto de ouro. Coidado, ollo, Punto de set. que a primeira bola de set e Pablo e Antoñito pódense levar o primeiro xa para o seu petiño. Segunda bolita de oro. E David tira esa volea fora outra vez. Estánse a precipitar moito con esa volea. Esa volea directa ao cristal que lles custa o primeiro set. Primeiro set que levan Pablo Ribeiro con V e Antoñito Príncipe Picheleiro por un 6-1. En menos de 20 minutos. En menos de 20 minutos. Canto levamos de partido, compañero? Vamos ahora mismo exactamente 20 minutos. 20 minutos clavados. Primeiro set ventilado en 20 minutos. Isto non pinta ben nin para David nin para Roberto. Gastón, ilumínanos, contanos que poden facer, que teñen que facer para tentar polo menos atar un pouquiño a Pablo e a Antonio. Tienen que bajar los errores no forzados, porque si no se le va a escapar el partido. Hay que bajarlo sea como sea, meter la bola como hablábamos, meterla siempre y bajar el ritmo. Neste xogo tiñan un 40-15, chegaron ao punto de ouro e como nos anteriores puntos decisivos volveron a errar, elevaron o Pablo e Antonio. Sí, se precipitaron, hubo muchas bolas que se precipitaron y bueno, se ve en el resultado el 6-1 en 20 minutos. O que está claro é que isto interesalles, falábamos ao principio que isto interesalles a Pablo e Antonio. Son unha parella nova, escopeteiros de pro, todo o que podan apretar van a apretar e ir a un partido curto, a un partido de puntos curtos sobre todo, é moi favorable para eles. Sí, ellos quieren pim pam, toma la casitos, rápido, que la bola, 2, 3 bolas y punto. Eso es lo que pretende Pablo y Papelito. O que vimos é que sí que apretaron nos momentos que tiñan a bola franca para apretar e despois sí que xogaron esa bola lenta ou bola polo medio que lles deu moito resultado, que non deron defendido nin David nin Roberto. Esa bola lenta polo medio estalles dando rédito, pero sí que é certo que tanto Pablo como a Antoñito esforzáronse en pechar ese medio despois. Eu vi 3 ou 4 defensas aí de volea apretada polo medio que Moi agachados. ao final fan que dudes, non? De seguir por aí, non? Sí, hacen que dude, entonces ahí ya cuando quieren poner una marcha más
Roberto y David es cuando se le está escapando, se le está yendo tanto Cuando se cristales, precipita, tanto cristales lateral o cristal de fondo, verja. Y es cosa miña o falta un pasillo. Falta un pasito, falta un pasito y falta bajar un poquito la fuerza de golpeo de bola, porque por eso se le está yendo. Comeza xa este segundo set. Comeza sacando Antoñito. 0-15 fallou esa volea Pablo, esa volea de revés, buscando paralelo. Uy, qué rulín. Moi boa bola, moi bo Ruliño, podemos chamar Ruliño a ver xa. Ruliño del papeliño. Ruliño de papeliño, a verdade que sí, unha maravela. Uy, Que qué manilete, fantasía, como é a chavalada. Que estética, que cousa bonita. Bo globo de papelito, príncipe picheleiro. Vaya baixada de Paredes. Buen ángulo de Roberto. Ollo, piollo. Muy buen ángulo de Roberto. Cuidado, cos veteranos tamén fan highlights. A xente do público que era un terceiro, que vemos que están apoyando moito a eses puntos de David e Roberto, non queren acabar nun só ritmo. Nos non deberíamos mollarnos, pero eu tamén quero un terceiro. Que caramba. Eu tamén quero un terceiro, xa que estamos aquí, xa que temos a castañazo direito ao cristal. Non vou facer tiruliru, non foi unha ficha, foi un erro, non é tiruliru, no, me niego, non foi tiruliru. Quixo rematar e pegoulle mal, a todos nos pasa, non foi tiruliru. Adri, como ao revés, sabe que lle pasa eso Eso pasa. Eu que como escopeteiro que son tamén, quererlle dar outro marcha máis. cristal. Ojo. Acaba de romper. Ollo, dato que tanto David como Roberto acaban. Estamos. Ten unha velocidade sola. Solo ten unha velocidade, Pablo. Fallou todas as bolas, porque xa estes ben. Todas o cristal. Este saques, buscamos o 30 nada. Saca o cristal como no primeiro set. Os dous o cristal. David, se te metes, se ven flotada, mátalo. Vale, sí, me voy a pegar ahí a dolor, Vale. Sube tranquilo, a primeira volea túa que entre. Yo voy a intentar apretar o primer saque, ¿verdad? Pues no, Cando saques do revés, David, se resta mal Antonio, intenta facer algo con él. Vale. Pero ti intenta metela, pero vas a chegar en movimiento, van a restar fuerte. Sí, claro. Primero eso, Que no contra la velocidad del primer saque con Pablo, que te dé tiempo a cubrir el paralelo. Vas a volear de revés, vas a sacar cruzado, va a ir ao cristal e vas a volear aquí de revés. Sí. Parado, que entre, solo que entre. No hace falta que corras Cando saques do revés vas ter máis tempo. Sí. Porque se sacas o cristal como estás sacando, solo vais xogar con David. Yo vamos a sacar más despacio. Yo creo que la velocidad igual ayuda, se va muy rápido, Que toque o cristal. Que toque o cristal, pero despacio. Está Tenía que mover la pala para... Pero a primeira volea, Primeira volea que non vaya ao cristal noso. Vale. Porque vas a restar ti. Vale. Venga. Cada vez que salen setes. Se sientan, se relajan. Igual se sentaron demais no cambio de set, e por eso veo este break. Unha ola do público. El público está on fire, el público está on fire. Estamos a contar polo menos 300 persoas. Mire, según a Guardia Urbana, 300. Eu conto ata 500 persoas aquí na grada do Amespa de Center, por cento, a grada máis grande que hai Sí. en Galicia. Estaría mal que lo diga yo, pero bueno. Pero a máis grande, sen dúbida alguna. Comeza este segundo xogo do segundo set co saque de Roberto David para consolidar ese break que a verdade é que lles daría ánimo e moita forza. E 30 nada, moi bo saque de Roberto para poñer o 30 nada e poder consolidar esta rotura, este break que lles pode dar a vida, porque a falta de confianza está a notar bastante. Sí, ahora arrancando con un 30-0 le va a dar mucha confianza. Primer saque, vamos con primer saque, que entró la bola, tocó en la faja pero entró en el campo. Segunda, bueno, mala. É a mellor forma de recuperarse de un 6-1 que empezar 2-0 no segundo set. A ver si son capaces. Muy buen saque de Robert, está yendo nada. más a la red, se lo ve más dinámico, Roberto más acaba de activo dar- de pierna. acaba de dar ese paso. Ese pasiño Yo que ese viña pasito dicindo, que le faltaba. Eu non son o analista
o analista técnico, pero ese paso era clarísimo. ¿no? Dios, está dando ese paso que le está faltando. Ahí Uy, hay. como ¡Qué bolón! Ese bolón, esa bola dormiu no Cristal. Quedou morta a pé do Cristal e acaban de consolidar ese break e póñense 2-0, Gastón. Sí, 2-0 ahí, una duda de Pablo y Papelito ahí en el centro, a ver quién iba uno el otro y... Creo que falamos desa bola polo medio que estaba lle dando moitos puntos a Pablo e Antonio. Muy bien, David, muy bien, David. Pillaron el papelito. Le leyó a pillaron el David. papelito. Le leyó David a Papelito que se quería cruzar para definir el punto. Uy, que... Outro paradero, fantasía. Cuidado. Xuntouse, ollo cuidado, xuntouse o príncipe de Valencia coa maxia de Lousame, increíble. Muy bien, 30 nada, arrancaron Yo muy creo bien, que- muy bien. Non vou cantar o tiro liro liro. Sí, sí, no, sí. no, no, non é tiro liro liro. No, no, Vale, non o vale. permito. Non porque foi un remate, Pero le si intentou se leu por rematar, 4 sin votar. Pero foi porque lle pegou mal. Non foi unha ficha voluntaria, co cual vamos a guardar. De todas maneiras, xa vou avisando. O próximo remate deste calado, tiro liro liro liro. 40 nada. Nada 40, Nada 40, perdón. nada 40. Y segundo saque, segundo saque ojo, de Pablo. ojo, Oye, se que puede cosa poner 3-0. Acaba de meter un paralelo antes de revés. Buenísimo el globo, impresionante el globo de Robert, subiendo a la red, jugando Fío, Ahí Fío. está paralelo Chundeja, a Chundeja de a la revés. vuelta, va a jugar al medio, excelente gol al medio, excelente. ¡Qué bolón, qué bolón! Muy bien, muy bien. Volven romper o saque, ollo cuidado, que Roberto e David Cuartero, príncipe de Valencia. Tranquilo. No, les está entrando todo. Sé que racha, tío, es racha. Tranquilos. ¿Qué es? 3-1. 3-0. Exacto. Escucha, Estoy fuerísimo, tío. tranquilo. Ahora sabes. Robert está... Tú medio. Tirando mucha ficha y le está entrando. Nada más. No, tranquilo. Ahora está yendo a por ti. Se está viendo. Tranquilo. No, Te está tirando escucho una ficha. cosa. Está tirando ficha. Si tú tienes que quedarte atrás. No, tengo que subir, tengo que subir. No. Pero yo prefiero que te Siempre quedes sabe. atrás a que subas tarde, ¿sabes? No, de físico los comemos. No, ya lo sé. Yo sé que de físico vas sobrado. Sí, los pero ya, comemos. ¿sabes? Estoy fuera del tema del saque, no me entra, no soy capaz de No te entrar. comas, tú tranquilo, no te comas la cabeza, tranquilo. Vais set arriba, Sí, eso es no lo te bueno. preocupes, Eso es lo bueno. Sí, vale, eso es lo tranquilo. bueno. Estoy remontando, sí. Medio, escucha, medio, que te vaya Antonio. Él va abajo bien, va a ir de derecha además, porque están muriendo los cristales, parece yo que sé, baba de caracol, joder. Sí, ¿sabes qué pasa? Que las bolas de ellos mueren hacia abajo siempre, las nuestras están saliendo un poquito hacia arriba. Es cambiar la inercia de la bola, tío. ¿Sabes lo que no jugaría yo tanto? Globo. Yo creo que de globo es tan cómodo ahora. Roberto está cómodo tirando el globo otra vez, sí, probar. Vale, vale. ¿Sabes? Choca de aquí. Vamos. Pablo, como Antoñito está un poquillo máis parado. Sí, eu vexo esa parada de pernas ou de actividade na parexa que ganou moi fácil ese 6-1 o primeiro, ese paso adiante de Roberto que está provocando os errores. Vemos aquí este resto que non consigue facer Pablo, xa se pone 15 nada, pero súmase eso todo, esa relajación do 6-1 máis ese paso adiante. Comeza este Cuarto xogo do segundo set con 30 nada. É que cando fun decir cuarto dixe, pero é que levamos media hora e xa estamos no cuarto. Sí. No cuarto do segundo set. 30 nada para Roberto e David, están a piques de poñer o 4-0 no marcador. Roberto volveulle faltar ese pasiño, aquí Ese cando pasiño. falta ese pasiño a bola, pois non quere pasar. Tardoulle ese medio metro e quedoulle na cinta. 30-15. Non David falla o primeiro, vai co segundo. Non sei se Pablo e Antonio van a ser capaces de enganchar ou facer un break ou empezar a facer o seu xogo para engancharse neste segundo set. Boa Muy bien Roberto. Ese paso. Antoñito manda ese globo ao Cristal. Ollo, cuidado. 40-15 para poñerse 4-0. Nuevo resto de Pablo aí buscando despensa a David. Roberto está fijando a Antonio aí na esquina. Boa bola lenta. Moi ben, Pablo, tamén. Estás a defender moi ben. Valle David a espalda a Roberto. Busca ese globo, queda curto, saca a escopeta e queda na rede. 4-0, 4-0. Cuidado, quen contaba
Dixemos que, non a boca dixemos exactamente, que o perfecto, próximo sí, sí. remate iba a ser 4-0, 4-0, isto vai. Escoitado un pouco, ida modo, compañeiros, ida modo. 4-0. Non temos prisa. 31 minutos de partido. Como se nota que a chavalada quere que isto vaya rápido. Outra bola ao cristal. Pablo Ribeiro manda outra bola ao cristal. E póñense outra vez 0-15. Temos unha desconexión Brutal, preocupante na pareja de Pablo e Antonio. Vimos dun 6-1. Esta sí. Esta había que facela. Sinto moito, pero esta había que facela. Esta non a vou cantar, non a vou cantar. Esta non a vou cantar, pero merecía tamén. Hai que ver, moi seguidas. Temos, non queremos quedar sin voz, sonido. efectivamente. Ollo, coidado, 0-40. Estamos ca risa, pero isto ponse moi serio. Podemos chegar a 5-0. Elevamos Bolazo directo de Antoñito a Roberto para poñer o 15-40. A cousa complícase moito, ollo coidado, porque aínda que están a recuperar un chisco, un puntiño máis e isto vaise a bola. Un globo cruzado que David non pode meter, e isto ponse 4-3. Están intentando salvar. Ui, esa bola. Deféndense con todo. Vai polo medio, queda na rede. E ollo, coidado, David. 5-0. David. Puede que descanse. Estamos ben físicamente. Sí, perfecto. Estamos ben físicamente. Sí, perfecto. Físicamente, pero que representa. Temos o saque que para cerrar. Sí. Sí. Non cambiades nada, non aceleredes nada máis. Non cambiades nada. Estamos. Con medios, pasámoslo neste, cerrámoslo aquí. Solo es algo que está en uso. Cerrámoslo aquí e empezamos restando. Claro, lo que tienen que cambiar son ellos, ¿no? Pero claro, funcionou. O saques ao corpo, 2 puntos directos. Perfecto. Y voy a sacar dentro a tal, pegarlo. O que sacar Primeiro cañón. No, cristal, ti cristal. Falle daño, sí. Castigos no primeiro. Porque Pablo por abaixo sale ben e vai a rápido. Sí. Vale. Non cambia nada. Vale. E ademais, ten cuidado que se resta moi fuerte, a mellor vai a cristal. Vale. Ten cuidado. Dani está a piques de ir ao coche polo ordenador para repasar os datos porque non lle cuadra nada, non lle encaixa nada. Está sentado bebendo auga. Igual hai que chamar fisio a banquillo. Sí. Fisio banquillo. Es oro en Bea. Ollo, que comeza o sexto xogo deste segundo set e sacan Roberto e David Cuartero para finiquitalo e poñer un en sets. Levamos 15 minutos deste segundo set, 5-0. Serán rápido que está capaces este partido. de cerrar co seu saque, que xa sabemos o que costa cerrar un set. Vai con segundo Roberto. Moi ben, Roberto. Moi ben buscando ese paralelo. Está lle costando moito a Pablo ese paralelo, Sí, esa bola lenta de Roberto la está castigando moito. Muy buen cambio de partido, ¿eh? Levamos 15 minutos, Gastón, pon 5-0. 15 minutos, el otro fueron 20 minutos. Leímos 30 nada, 30 nada. A ver, Gastón, é que eu non sou comentarista técnico, como non hai moita técnica que comentar, decidiu marchar. No, vengo ahora. Témolo a media jornada, entonces ten que complementar o sueldo pues, con outras labores. O que teña tenda que atenda, que diría a miña aboa. Ese globo cruzado, moi bo globo. Pablo repite co mesmo cruzado. Ahora estánse medindo moito. Moi boa bola de Roberto, pode rematar o punto. Toca polo medio. O papelito fixo aí un sobrepique dun muñecazo e conseguiu sacala. Defendendo moi ben nestes momentos agora. Nadie quere fallar agora, nadie quere fallar. Boa baixada de parede, baixando esa velocidade. David non pode devolver esa volea. E Ponso 30-15 no marcador. Ollo, coidado, sigue pretiño, buscou os pés aí a David e non supo bloqueala. Abriu moito a pala e saleulle polo lateral. Non entra ese primeiro de Roberto, vai co segundo saque. Cuidado esta bola aquí. Cuidado con esa pelota.
Non queremos lesións. Non, que as carga o demo. Segundo de Roberto, imos a ver. Ui, o límite na línea. David, estás a precipitar e ollo, Dúas bolas que póñense mandou 30 brincar. iguais, estás a precipitar, David Cuartero, collendo a volea moi Reconoce arriba, él, señalándose a cabeza. sen intensidade, con pouco movimento nos pés, e hai que rematar isto, non se pode un confiar. Oye, que a bola lenta Roberto a Pablo aí, nesa esquina. Ui, que ben. Muy buena defensa de Papelito. Busca o corpo a David. Busca o corpo a David para poñer o 30-40, Temos punto de break. cando todo parecía que íamos xa cara ao terceiro, imos ter que esperar un chisco. Tiñan 30 nada, ahora hemos 30-40. Roberto manda esa bola ao Cristal. Que non é ficha iso, que non é Que sí ficha, que que o pobre é. deulle mal. Cando veñan fichas achas cantarei, Diego. 5-1, 5-1. Primeira rotura por parte da parella formada por Pablo e Antoñito. Van sacar para tentar poñerse 5-2. Que bola lenta de Antonio, que bola lenta. Polo menos non acabou o xogo en 18 minutos, o Sí. digo, o set en 18 minutos, cousa que sería pois un pouco triste, Diego. Mete no último centímetro, meteu na Roberto ese globo. Bo paralelo coa axuda da cinta de Pablo para poñer o 30 nada no marcador. Estánse facendo moito dano tanto Pablo como Roberto polo paralelo, un ou outro, Cando a bola vai polo paralelo, é raro que non acabe en punto. Acaba polo paralelo, saca a escopeta Pablo Ribeiro e esa escopeta dalles outro puntiño para poñerse 40 nada. Cuidado que se poñen 5-2 sería o resultado máis remontado da historia do pádel, o 5-2. Es correcto, el 5-2 es el resultado más Pero ven remontado de la historia. Venen dun 5-0. Eu sempre escoitei esa frase, pero en que va... Esa bola de Roberto queda na red. Dos y tiemblan. Hostia. Dos y tiemblan. Paciencia, de puta madre. ¿Sabes lo que creo que les dijo Alberto? Se lo vi ahora creo que a Roberto. Que no arriesgues. No, Roberto no está subiendo. No le hagáis chiquita. ¿No te das cuenta que te está esperando ya para tirártela? No le hagáis chiquita, Cabrón, ¿vale? está jugando mucho al paralelo. Ey, ¿cuánto? Muy bien esa que entras y se la tiras al pecho, coño. Ay, hostia, no la. Pero está muy... No jugamos Tú juegas los la globos liga. cuando estés cómodo. Sí, Ellos no te hacen... Y sobre todo Cuartero. Roberto aún te puede liar alguna. Tengo la puta liada, que agarra mal la pala, Cuartero. La tiene muy abierta. Y me la lía parda, porque no sé para dónde cojones va a ir, tío. Y por eso no puedo subir. Es que es verdad, tiene una Pero espera empuñadura como la atrás. Pero espera atrás. como la del otro día. Pues escucha, espera atrás. Es que no sé dónde va a ir. Y en cualquier momento me la cruza. No. Y estoy más pendiente si me la cruza que me la estoy comiendo. Pero espera atrás. Y si ves que te la cruza, sigues. Paciencia. Si le rompes este juego, están acojonados. Sí, es lo que dije. Están acojonados. Uno más. Muy un bien salto. defendiendo. Sí, tío, sí. Tenéis que defenderles y luego por ellos, vamos, Choca aquí. Non xoga pádel, pero quero lle dar un saludo por Irmán, él. como se chama tu irmán? Chámase Miguel. Miguel, pronta recuperación, biquiño enorme. Dale, Miguelito, entre la pierna tuya y el brazo de Rodri, estamos ahí perfectos, Escoito estamos isto. on fire. Vale, pero paramos xa que isto xa parece o lugar. Parece o lugar, un bico para Argentina. Vai sacar David para tentar pechar este segundo set, elevar o partido ao terceiro. Conseguirán David e Roberto pechar este segundo set e facer este partido longo. Verémolo. Pablo manda ese primeiro globo cruzado ao Cristal. Ponso 15 nada no marcador, e é moi importante cando queres pechar un set comezar ganando ese primeiro. Sí, empezar por diante. Vimos como aí esas dúas bolas. David, o príncipe de Valencia, saca a escopeta e esa bola por 4, a primeira bola por 4 que saca a parella formada por David e Roberto para poñer o 30 nada. Coidado. Temos ese 30 nada que afianza ese bo inicio de... vais ao Cristal. Sigo insistindo, ese paralelo estánse facendo moito dano, estánse mancando moito, tanto Pablo como Roberto, cando xogan un contra outro polo paralelo. 30-15. Vamos a ver se son capaces de cerralo neste xogo.
Boa mague. No apoio de Pablo. Boa mague de David Cuartero para poñer o 40-15. Imos ir ao terceiro. Tienen 3 bolas de set. Deberían cerrarlo aquí, deberían. Pero ya sabemos que esto do pádel. Si no sería pádel, ¿no? Sería triatlón O trail runner. o trail runner. Boa bola de Roberto. Vamos ao terceiro. Echan o segundo set. Remontan o que parecía irremontable. Esta gran final, a primeira final do torneo Torres de Altamira Talleres Procar, vai o terceiro set, non defrauda nin a semis nin a final. Isto é un torneazo. 22 minutos, ¿no? 22 minutos. Segundo set. Segundo Sí, set. Fue un abrir y cerrar de ojos, ¿eh? Fui a poner 4 cositas y me perdí. Totalmente. Fuches revisar un par de tácticas ao ordenador. Este segundo set voou rápido, aínda máis rápido que o anterior, e que eu creo que unha das claves para gañar este partido é baixar o ritmo un pouco, porque ambas parellas van a fuego latino. Isto non hai quen o entenda, Diego. Facédeme un análise rápido do que estades a ver vos neste partido, onde están as claves para poder gañar este partido rápido, porque esta xente non descansa nin no banco, Pois temos aí que neste segundo set sí que deron ese paso adiante tanto Roberto como David de cerrar o medio e chegar esas bolas que lle estaban chegando aos pés, estaban as botando fora ou tocando defectuosas para despois facer ese punto tanto Antonio como Pablo, e vemos que tamén baixaron os errores non forzados. Clave, moi clave baixar eses erros non forzados, porque ao final cando as dúas parellas están un pouco especulando, como se estiveremos aquí negociando con bitcoins, estamos especulando un pouquiño, pois é importante non botala fora, como di o noso querido. Achégate para acá, o importante é meterla. Siempre. Hay que meterla. Hai que metela do outro lado da rede sempre. E a poder ser facendo dano. Xa están na pista de novo. Pablo Ribeiro con V, Antoñito, o príncipe picheleiro, e volven tamén David Cuartero e Roberto, a maxia de Lousame. Vamos a pedir ao público que cando entre esta parella den un forte aplauso, non? Para comezar este terceiro. Veña ese aplauso público para este terceiro set. Ese aplauso para as dúas parellas, dúas parellatas. Estamos levando este partido de final xa o terceiro set, e agora sí que non hai volta atrás. Saca Pablo Ribeiro e o primeiro vai a rede. Imos co segundo. Vedes que agora cambiou a tendencia, temos un xogo con máis intercambios. Hai medo. E xogando moito máis globo. O que ten cu ten medo. Vamos co set final. Ese set final. Eu creo que ahora mismo é o punto máis largo defendendo moi ben de toda a final, o punto máis largo, moito globo. Bo globo de Pablo, que bolón polo medio. Non esperaban esa bola polo medio, esa baixada de parede a media velocidade de Roberto para poñer o nada a 15. Pero o noso analista técnico táctico tamén é voador de dron. Sacou fai pouco o carné. Hai quen di que está por trás da operación Telaraña de Ucrania. Esa bola ao medio de Pablo. E acaba Antoñito sacou a escopeta, Antoñito foi pasear, Antoñito pon o 15 iguais no marcador. Estamos vendo moitos máis intercambios ahora neste novo set. Igual os banquillos sí que fixeron efecto, tanto para recuperar a parexa que levou ese varapalo neste segundo set. Casi canto ficha, casi canto ficha. Vou na guardar cos cochitos bancaros. Esa pelota de Roberto vai a ver xa 30-15 para Pablo e Antoñito.
Que pegada. Acaba o punto Pablo Ribeiro con V. Saca a escopeta. Desta volta recortada. Esta era recortada. Foi corta pero intensa. Para poñer Ese remate, o ese 4-15. remate rápido para que non volvera con altura, pero sí moi rápida, imposible defender. Volve Roberto a insistir por ese paralelo que lle estaba dando bastantes puntos nesa zona. E Pablo igual. Coñécense ben, vanse Sí, buscando sí, sí. no paralelo. Uy, que por Outro escopetazo! Outro escopetazo de Antoñito Príncipe Picheleiro. Saca esa pelota por 4. Bien, paciencia, pero escucha. ¿Qué voy a jugar así? No escucho a usted como dice. Escucha, ¿cómo dice que no se usa? A Roberto le juegas 2 bolas y ya le queda para ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Que el globo no me están quedando cómodas porque las de portero me están escapando. Vale. Lo estoy tirando. Pero cuando tengas cómodo es el globo. Hay una cosa que me dijo mucho. Cuando hagas la primera volea, Antonio, corra, pega. Comer. Estás media pista, Sí, ¿sabes? siempre. Me di cuenta, tío. Me di cuenta ahora cuando él llegó a 3 seguidas mías. Tú, lo que yo te digo es, tú estoy bien que estás bien en el globo, vale. Pero tú fíjate, Antonio ganó 3 puntos ahora. En la red. A la mínima que le cambiaste un poco, Roberto está muy cansado ya. Ya. ¿Sabes? Muy bien, hostia. Sí. Vamos, joder. E algunha gotiña de calidade. Volven os xogadores á pista. O público anima e non é para menos. Estamos nesta final do primeiro torneo Torres de Altamira, Talleres Procar, terceiro set, e que non defrauda, esta final non defrauda. Van sacar Roberto e David Cuarretero, Príncipe de Valencia, para tentar poñer o empate, o 1-1 no marcador. Isto é o típico partido que ten 2 sets en marcador desnivelados e no terceiro entónanse e igualanse os niveles e chega o tie ou un 6-4, sabes, que se iguala moito máis o partido. Vai con segundo Roberto. Globo corto e non castiga David. 0-15. Comezou xa este segundo xogo do terceiro e comeza como comezou prácticamente cada xogo deste partido, con un pouco de incertidume, un pouco de inestabilidade, non? Un punto Sí, bueno, ben, outro... neste set foi o primeiro no que o que fixo o saque mantivo, non houve break. Veremos agora o segundo. Certo, compañeiro. O primeiro, Falla de mal tocada esa pelota por parte de Pablo Ribeiro con V, quixo facer esa especie de bandexa viborada. Sí, e tocou tocou co moito, canto. meteulle moita carga de efecto. Petoulle no canto, bola á rede. 15 iguais. Uy, que globo corto. Boa bola de Roberto. Ese ruliño A ver. maxia de Lousame, esa bola a ver xa pa poñer o 30-15. Deis o saque. Bo saque de Roberto. Antoñito non pode pasar esa pelota pro outro lado e 40-15. Vemos máis seguros ambas parellas desde o saque. Vaise. Esa volea, faltou un paso, faltou collela con intensidade. Aí é cando se nota cando un está activo, cando un está metido no partido. Cando golpeas a pelota estático, quieto, ter moitas máis posibilidades de probar a resistencia do cristal. Si golpeas a bola sal para arriba desde esa posición e que pegaches de tarde e un pouco atrás. É relaxadiño. Sí. Pero bueno, vemos que empeza en quincenada, co saque de Antonio, botou unha fora da Verja, con un bo saque de Antonio. Antoñito sacou a escopeta. Antoñito volveu rematar ese punto para poñer o 30-nada. Vemos que están sendo saques rápidos tamén, pero firmes desde o saque. Ahora mesmo a defensa, por parte das dúas parellas, non está sendo efectiva. Hai menos intercambio. Compañero. Compañero, non lo doy despegado, eh. O Yakolev 147 non colle aire. Este dron non quere voar. Ese globo tampouco quixo entrar, ese globo de Roberto polo paralelo. Está insistindo moito no paralelo, Roberto. 40 nada. Non entrou e 40 nada para Pablo e Antonio.
ese 15 escapouse, Sí, non, ese compañero, vale. Que bo, Sacou a escopeta Antoñito. Antoñito sacou o fusil e puxo o 2-1 no electrónico. O globo alto, Rod. O globo alto, O sea, Roberto está ahora é o momento que vai intentar Antonio coller protagonismo. Que toque poucas. He visto que Pablo las dos bandas que detrás se tira. Non. Sal por ahí. Sal por ahí como, aunque no quede mal. Va a tener más probabilidad de fallo el que... Hai que ter a Antonio atrás. Se lle xogamos é para que este atrás. Cando está na red non lle tiramos un globo. Non fai falta. Non hai que arriesgar a tirar un globo. É mellor tiralo polo cristal 2, onde está a dedo de Noé. Sí. Por aí. É mellor tiralo por aí que arriesgar a intentar facer un globo moi bo que se quede corto, porque Hanacho, no seguinte Hanacho. Importante este xogo, que non nos coste ganalo, este saque, témolo claro. Non hai que facer nada especial, nada especial. Meterla me queda, sí. Non fallaba. Se o remate en suspensión, amaga. Se o remate non é cómodo, amaga. Mellor amagar doble cristal e que siga o xogo, porque é demasiado. Mira, poniendo sargota, non sei que Sí, están sí. a comer. Cuidado, Dron. Pero seguro o Dron Atropello de Dron ao presidente da Liga. Volveu caer o presidente da Liga está chamando por elas. Non sei o que estará comendo o presidente do Torres de Altamira, pero desde aquí semella Non para que de rillar, non para plátano de de Canarias, Diego, está comendo plátano de Canarias. Temos aquí o creador da chundeja. Podes vir por aquí para hai que entrevistar a Chu para falar dese golpe máxico. Pero antes, volvamos a esta final na que Pablo e Antoñito van 2-1 por riba e David e Roberto van tentar poñer as tábuas no electrónico. Ves, ahora sí que están metiendo ese paso diante, por eso bloqueou ben. Sabola marcha o cristal, eses golpes cara atrás, eses golpes por arriba caéndonos para atrás como si fóramos Lebrón, Hai que lleváis a la velocidad. pero non o son. Hai que Como se llevar- fora Lebrón, pero non o son, é así. Hai que deixala pasar, correr. E agora Antoñito precipítase, pon esa pelota na rede e o 15 iguais no electrónico. Aí volvo o Dron. É mellor que o deixes, Gastón. Ainda nos vai atropellar. Ainda vas mancar alguén. Moita duda. Segunda bola que toca Moita Robert. duda quizás por riba. un pouco atrás e vai o cristal outra vez. Robert está dudando por arriba, cousa que non pasa normalmente. E vai sacar David para tentar poñer os 30 iguais. Metes Antoñito, ollo, cuidado, que Pablo Ribeiro con V. Antoñito póñense 15-40 para tentar romper o saque por primeira vez neste terceiro set. Moi bo globo de Antonio paralelo. Repite David. Ben acabado de Roberto. Non dudou ahora Roberto. Non dudou, buscou os pés de Antoñito, príncipe picheleiro, e poñen o 30-40. Aínda teñen dúas bolas, ollo Diego, teñen dúas bolas tanto Pablo como Antoñito para tentar romper o saque de David e Roberto. Pedíalle perdón aí Pablo por ese globo corto que deixou en bandeja de Roberto e provocou o pelotazo ao corpo de Antonio. Esa bola marcha o cristal, ese Punto de ese ouro. globo de Pablo. Imos ao punto de ouro. Segundo ten aquí apuntado o noso analista. Terceiro punto de ouro do partido. E vai sacar David. Colga o globo Antonio. Moi bo globo, Outro globo. Non queren arriscar. Bolas suaves polo medio. Pablo, deixa esa deixada. Chega David. Mi madriña querida. Mi madriña querida. Mi madriña querida. Non quero dicir nada, porque o rapaz é menor, non? Efectivamente. Non vou dicir nada, porque Antoñito é menor de idade e pode meter a min no caldeiro se digo que penso nestes momentos. Estamos educando mal. Iso xa para empezar, seguimos. Punto de ouro.
3-1. E vistes que non dudou en ningún momento. No, no, de armou e tiña clarísimo. Que ele iba a facer o punto. Es la gran final. Es la gran final. É a gran final. E puido ser o final de David tamén. Puido ser o seu final se esa bola dalle nun ollo. Seguimos. Hablamos que es la cuarta Repasamos bola. marcador. Pablo Ribeiro e Antoñito puxéronse 3-1. Nestes momentos romperon o saque. Con Neste ese- terceiro set. Ese break desa bola ao corpo de David. E a verdade é que David tomou moi ben. Se fora eu, ollo que me 3-1. Que bo paralelo. O que acaba de salvar Pablo Ribeiro con V. Esa bola por o medio de David moi boa. Outro globo bo. Roberto busca o paralelo de novo. Bola por o medio de David Cuartero. Bola de David al medio. Número 15. Tiveron unha oportunidade, Diego, de romper o saque. A primeira oportunidade neste terceiro set e aproveitaron. Iso pode marcar a diferencia. Sí, sobre todo con esa bola que, bueno, tuvo un pouco de suerte Pablo que lle deu na cinta. E aí entrou Antonio que non dudou en ningún momento, bueno, pues colle facelo punto no corpo de David. Eu diría na cabeza de David, pero Sí, non sei- vale no mismo. 15 iguais, 15 iguais. O saque Pablo e Antonio. Pablo Pablo e Ribeiro, Antonio. o saque. O que non sei é vos, si vos dan, bueno, si nese tipo de xogada vos meten ao corpo, pois o aceptades con deportividade como foi David, ou quizás David anotou esa matrícula para... Non se va solo, se va solo. Se fue solo. Pero de verdade temos que vivir isto en directo, por favor. Acaba de ter un accidente, un dron de Gastón. Se fue solo. Igual veuse todo. Boa bola da parella formada por David e Roberto para poñer o 15-30. Están tendo dificultades Pablo e Antoñito para consolidar o seu break. Vemos outra vez que o punto de Roberto vai por o paralelo de Pablo. Está buscando moito ese Sí, paralelo, que Antes sacou unha bola aí que creo que non sabe moi ben como sacou. Antoñito sacou o fusil e puxo 30 iguais. Sacou antes dun muñercazo aí un moi bo paralelo do Roberto que entrou moi axustado no fondo da pista, pero volveu a repetir Roberto agora con un pouquiño máis de tacto esa bola lenta e sí que lle fixo punto. 30 iguales. Estás insistindo tamén moito no cruzado das dereitas. Ora cambia. Pero en canto pode van por ese paralelo, están tendo sorte coa cinta a parella formada por Antoñito e Pablo. E desta volta a partida ganan a Roberto e David e ollo porque están a piques de facer contra break, compañeiro. O que significaría poñer o 3-2 no electrónico ter a posibilidade de empatar este terceiro set a 3 xogos. E volverse a enganchar ao partido, porque si fan un 4-1 volvemos a estar na mesma situación que houve no primer set. Pablo sacou a escopeta e trouxe esa pelota de volta para poñer o 40 Punto de ouro outra vez. iguais. Punto de ouro. Vou apuntar onde está o que apunta as cousas. Aquí non hai ninguén. Temos cuarto punto de ouro anterior. Fixo Antonio con esa bola á cabeza de David. Vai a bola para sacar esa pelota por 3 e poñer o 4-1. O 4-1, cuidado, Pablo non fixo amigos, Pablo non quixo especular. Dios, esa maldad es la que quiero. Esa bandeja está. Esa bandeja Es Dios. Esa, mira. Es Dios, lo sé. Cuando salió dije, perfecto. El punto de lo que acabas de jugar, se lo voy a decir al micro así. Es de puta madre el punto de lo que acabas de jugar. Muy Muy bien. top, tío. No te guay, no te guay. Me cago en Dios. Bien, hostia. ¿Sabes que ellos iban a Vamos, ganar? joder. ¿Cuánto fueron a darte? No te dieron, ¿eh? Roberto, ¿cuánto estuvo en todas? Estuvo igual. Vamos, Eso igual, no te quería, ¿verdad? defendiendo Eso igual. quería ganar. Escucha una cosa. Cámbiame la bajada de pared. Medio. No, Ya medio que no está, están tapando. Pues sal de globo. Ya, es lo que... Porque ya Roberto ya está. Ya están preparados. Si no, Gracias. chiquita. Voy a jugar chiquita, tío. Pero están pegadísimos, tío. Pues sal del globo. Ya. Pero háblaselo. ¿Qué? Díselo. Una vez. Pero no le digas dos arriba, dile globo. Vale. Sí. No, Sí. no, directamente, Sí. es más fácil para el jugador si te normal. Una le voy a pegar un castañazo a Roberto. Voy a ir plana, Roberto. Voy a ir plana, Roberto. ¿Me la bloquea? Me la bloquea. No, Pero a mí voy me en parece de plan, puta voy en madre. plan. 4-1. Vamos, Voy en plan, ¿eh? Tú igual, tío. Sacan ellos.
Saca Roberto. Está el por 3 paralelo. No, El efecto que le metí. pero jugar, o sea, 2 puntos de break tuvieron, 2 pegadas. Sí, coño. Sí. Vamos. Temos de arriesgar un poquito, non pegadas, sino que mora atrás, tío, arriesgar más al fondo. Esa Por más bandeja, es fondo. que esa bandeja, antes estaban rebotando. Esa bandeja que tienes ahora te gana el punto. Es que la jugada es la que te plana, gana el la punto. jugada plana, tío, de todo ni, eso, el, sí. pero ni el por 3 ni hostias, es la bandeja. Vamos aquí. El por 3 es gracias a la bandeja. Os Diego están sendo definitivos. O detalle ahora mismo, Alberto volveu poñer a gorra e fai moito xesto de falar as cousas claras. Estalle exixindo aos seus xogadores que fagan algo que non sabemos, pero insiste moito así. Non me gusta gorra pa diante, peligro constante. Non me gusta. Non me gusta. Eu quero esa gorra pa atrás. Quero esa gorra pa atrás. Porque desde que a gorra puxose pa diante, Diego, a cousa non Temos está. aquí un 4-1. A non ver está si funcionando. este saque Ollo, Diego, que sacan Roberto e David para tentar poñer o 4-2 sería definitivo. Outra rotura de saque sería prácticamente definitivo. volve a insistir ese paralelo Pablo contra Roberto. Hubo bandeja. Volvemos ao Esa baixada de parede polo medio non entra, non Queda quere na entrar, rede. quedou na rede, nada a 15. Repetimos que un 5-1 sería moi complicado, aínda que os arxentinos din que é o resultado máis remontado do padre. parte sería un 5-1 e co saque para cerrar con 6-1 o partido e a final. É repetir ese primeiro primeiro, set, non? exacto. O resultado dese primeiro set. Que sí que Sería- ten tintes de máis do primeiro set que do Do segundo de segundo. momento. Sería ata poético. Bola moi axustada. O paralelo, siguen insistindo no paralelo, é terrible como se están a castigar tanto Pablo como Roberto xogando o paralelo e outro paralelo. E volve a funcionar ese paralelo. Roberto sigue a buscar a Pablo por esa beira da pista, estalle a funcionar. Ollo, cuidado, 15 iguais. Boa bola de Roberto polo medio. Bo globo de Antoñito. Repite globo. Roberto. Non consigue entrar en xogo. David. E isto é un 15-30 como unha catedral, compañeiro. Pinta mala cosa. Que resto. Moi bo resto. A Verxa Toca non quixo Antonio. axudar, pero remata Antoñito cruzándose polo medio e botando esa bola ao corpo de Roberto. Temos 40-30. Temos 30-40. 30-40, bola de rotura outra vez. Busca ese paralelo Roberto e pon o 40 iguais. Punto de ouro. Pediu ahora mismo o punto de ouro Pablo Ribeiro. Punto de ouro que vai sacar Roberto, o mago de Lousame, a maxia de Lousame contra Pablo Ribeiro con V. Vai Pablo repetir o paralelo. Moi bo saque. Bo saque, acaba de salvar unha situación case límite poñendo este 4-2 que lle dá un pouco de vida a esta parella, aínda que non moita. Moi importante sería facer aquí o break para recuperalo e sacar para un posible 4-4. E meterse de cheo no partido. Bandeja moi mordida. Moi bo globo, Antonio sale con outro moi bo. moi bo globo de revés, outro globo por o paralelo. Cambio de posición entre Antonio e Pablo. E aproveitase Roberto. Moi boa bola de Roberto, aproveitando que estaban intercambiados de lado, buscando esa esquiniña que ao final non rebotou o suficiente para que Pablo poidera devolver a bola. Primeiro saque de Antoñito directamente fora. Vai con segundo. Un Bo regalillo. segundo saque e bo regalo que lle acaba de facer Roberto á parella formada por Pablo e por Antoñito. 15 Vai iguales. Antoñito para poñer o 30-15. Muy buen remate de Pablo Pablo, sacou muy a buen remate de escopeta, Pablo. rematou polo medio e puxo 30-15. Globo curto, non quixo arriscar Pablo. Espera no medio, boa bola polo medio de Roberto. Insisten polo medio, boa Moi volea. ajustado.
David busca esa pequena chiquita media pista, chamémoslle grande chiquita. Bo globo cruzado. Siguen Están nese xogo. tentando tamén botar a Pablo para atrás, todo o posible. Volve a entrar no último centímetro ese globo. Están xogando moi axustadiños, precipítase Roberto. Aínda que Uy, David que ben cortado. está aí para pechar o oco, para pechar a cancela, para pechar a porta da casa e poñero 30 iguais no marcador. Volven ter dúdas do marcador. 30 iguales, 30 iguales. Eu non podo facelo todo, non vou vivir sempre. Falta non salir a xogar nada máis. Vamos co 30 iguales, segundo saque de Antonio. Moi bo globo de David, leva Pablo atrás. Ese globo paralelo. Están golpeando un pouco sin intención, falta un pouquiño de intensidade, Diego, nesta parella. Confianza nese... Quizás é confianza, verdade? Sigue insistindo polo paralelo Pablo contra Robert. Moi boa baixada de paredes de Roberto, a maxia de Lousame. E 30-40, ollo que poden Cuidado, romper cuidado, que se saque, engancha. e isto complícase, e de que maneira? Poden engancharse ao partido nesta bola, moi importante. Vai de primeiro Antonio. Outro globo polo paralelo. Pablo non compra e busca o cruzado, pero e volve o paralelo outra vez, outro globo vez. paralelo. Robert Non quere fai fallar. cruzado. Boa bola polo paralelo, sigue buscándose paralelo. Síguense buscando e outra vez premia paralelo. Punto de ouro 40 outra e vez. 40, punto de ouro, quinto punto de ouro que temos no partido. Para quen será? Saca Antoñito, resta David Cuartero. O globo cruzado. Pablo sacou a escopeta e acabou co xogo. 5-2, ese remate seco, curtiño pero efectivo. O medio da pista buscando a línea do... Entón nos facer un tempo morto no punto de ouro. Por abaixo, Sí. solo ten ese gol. Non queres ver, solo nos ganou o remate. Non nos gana outro punto que non se remate a día de hoxe. Está aí tirando o globo, baixada de pared, non sei que, bloqueada, se desparré. Estoy intentando ponerla en juego para seguir cuánto pero hay que aquí. Por abaixo, unha por abaixo. Metela un moco de resto. Podemos usted. Pero tranquilo, está ben, aquí, ten que pegarlle. O que pasa é que ese remate vai tan axustado que non dá de salida. Non hai maneira de Sí, vai moi claro. seguimos igual. Imos ter este saque, ímolo ganar 5-3 e imos romper no seguinte. Sí, luego les va a pesar, Luego ya les va a pesar. Non restemos de globo e non restemos de globo polo lado de Pablo. De primeira, porque é unha lotería, sabes? Estamos tirando globos vos, non lle regalemos puntos de remate. É o único que, ahora mismo é o único que lle salva, o punto de remate. Vale. 5-2 é o resultado máis remontado da historia. Oye, non sei. Hombre, es un rey. Non entremos en choque de voleas en media pista. O 30-40 foi un choque de voleas que bum, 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 pero eles un paso máis pa diante que nós. Sí, estamos... Se están un paso máis pa diante, Muy atrás. é mellor resetealo, É dicir, tiralo arriba. Sí, no. O jugamos adelante o jugamos atrás. Pero A ti quedas che a bola na red porque che ven os pés. Sí, porque estou un paso, claro. Non das chegado, porque estades a bolazos. Eles estaban aí, estaban diante vos. O que este na red aprez. Venga. Iso quere decir que non está contento, quere decir que está a desgusto, e esperemos que os consellos, estes últimos, os que poden ser os últimos consellos de Alberto, axuden tanto a David como a Roberto a darlle a volta Podría a ser este o- marcador que é complicado. Podría ser o último cambio de lado do partido. Vamos a ver si desde o resto son capaces de cerrar o partido ou imos despois co saque de Antonio e de Pablo. Tardou pero chegou, grande Pablo. ¿Lo tenés, Dieguito? ¿Lo tenés ahí? Lo tenemos. ¿Lo tenemos? Que fixo Pablo? Totalmente, unha fichiña como un castelo de Monterrey de grande, pero era o momento de botala, teñen o marcador moi de cara e dixo, vou a botar. Sí, E bueno. si entre teño unha volta nos cochitos, estupendo. David sacou o fusil e esa pelota por 4 tamén. 30-15. Esa Estánse a fichiña- resistir. David e Roberto queren máis partido. Chama a atención o presidente para que cale o público para continuar este punto.
Bo globo de David buscando as costas de Pablo. Pablo busca o paralelo de novo. Bo globo. Estamos dous ben plantados arriba, ten unha iniciativa. Boa bola, buscando ese paralelo. Ojo con el resultado, que es el más remontado de la historia. ¡Hombre, Gastón! Benvido a esta retransmisión. Perdón, estaba haciendo ajustes en redes sociales, Ven directo en dron, Gastón. en dron, pero no lo dimos actualizado, Operación Telaraña Ames Padel Center. Esperemos que para a próxima teña o dron preparado e facer aí un... ¡Uy, qué ¡Paralelo! Agárranse ao partido. Roberto, a maxia de Lousame, volve buscar o paralelo e o paralelo volve pagar. Paga moito ese paralelo. Vamos co 40-15. Roberto non quere acabar o partido aquí. Diego, Roberto quere partido. 5-3. 5-3, a ver como... Pero agora que? Agora sacan Pablo Ribeiro con V e Antoñito Príncipe Picheleiro para poñer fin a esta final, para levar esta final nos seus petiños para as casas. E isto... Poden vir aquí Ponse tenso, as primeiras bolas de Partido. e de torneo. de Desta primeira Liga partido, Pro de Padel. final e de torneo. Que ven sendo mermo, non? Efectivamente. Sigue no paralelo, Pablo. Sigue no paralelo, sigue buscando ese paralelo. David, pon esa pelota na Se rede. precipitó David ahí. Cando todo parecía de cara para poñer o 0-15, David deixou esa pelota na rede. 15, nada. Para Pablo e Antoñito. Saca Pablo. Antonio, moi ben, Antonio. Antoñito cruzase polo medio, saca a escopeta e pon o 30, nada. Está de cara, Está de cara. Sí, la verdad que lo tienen de cara ahí el saque de Pablo. A ver cómo... A ver si non se lían, que tamén é posible. Eso es verdad, Somos capaces de todo. El globo de Roberto. ¡Qué hora moi bonita! Volveu Antoñito a buscar ese paralelo. Buscou ese paralelo. Tirou de boneca, que a chavalada teñen moi flexible, teñen moito colágeno. Diego teñe moito colágeno para xirar esa boneca e meter ese paralelo. Ollo, coidado, punto de partido. Silencio. O resto. Moito silencio. Ahora No mismo vuela un nada. dron. Bola Cristal! Punto, xogo, set e partido pros campións desta primeira edición do torneo Torres de Altamira Talleres Procar. Pablo Ribeiro con V e Antoñito o Príncipe Picheleiro. 500 personas que se conforman en Ames Padel Center a festa do padre desta primeira Liga Pro Car. Increíble deportividade, estánse a saudar fora. Pablo Ribeiro celebrando como un tolo, normal. Foi Pablo o que máis fichas tirou, foi Pablo o que máis bolas acabou e foi Pablo o que máis espectáculo deu, as cousas como son. ¿Le podemos decir escopeta Ribeiro? Escopeta Ribeiro. O que vai levar é o MVP, posiblemente. desta final. Celebrando, está manteando, Antonito Príncipe Picheleiro. Claro, porque é o máis fácil de mantear. Foro moi barato. Levantado a Pablo! Manteado a Pablo! Pablo! Que Antoñito, claro, foro moi barato, non querían gastar Levantaron enerxía. o papelito. Bueno, chegamos a este punto, chegamos ao final desta maravillosa aventura, as cousas como son. Vivimos uns momentos espectaculares tanto nas semifinais como nesta final deste torneo Club de Padel Torres de Altamira Talleres Procar, coa colaboración inestimable e fundamental de Ames Padel Center. Aquí temos o seu gerente, o seu gestor, e a verdade é que foi, para min, polo menos, un torneo que vai marcar un antes e un despois no que é o pádel aquí en Compostela, polo menos, non? Porque isto empezou por unha liga interna dun equipo B do Club de Padel Torres de Altamira e empezamos a sumar infraestructura para ter agora aquí unha sala de control para emitir que podría estar aquí Coello e Tapia xogando, que Totalmente. podríamos emitirlos A igual. verdade é que o torneo subiu moito de calidade cando ficharon o mellor comentarista que había disponible polos cartos que pagades.
máis asustado, sin duda. Celebrándose aquí en Ames Padel Center con estas infraestructuras, con estos xogadores que están sempre El público te Que fai o deporte? Quen fai o deporte? O deporte fai no a xente, o público, así con un aplauso grande para o mellor público. O mellor público, sen dúbida. O mellor público, o mellor torneo, co mellor público, coas mellores instalacións, cos mellores comentaristas, coas mellores semifinales e coa mellor final posible, indo ao terceiro set, con escopetazos, con fichas, con espectáculo, con highlights. Eu non podo pedirlle máis a vida. Póneme el sonidito. Increíble. Foron poucas pero moi boas. E eu creo que podemos pechar esta edición do Como vos gusta, Como vos gusta o tiro liru liru. E arriba con el tiro liru liru podemos pechar esta primeira edición do torneo Torres de Altamira Talleres Procar dicindo que hoxe demos unha gran nova, que é que a partir de setembro volveremos ter este torneo e xa con grandes xogadores de fichas. Aí sí que van a entrar os xogadores de fichas profesionais. Aí se van ter que poner porque os coches ali fora. Veñen os do equipo a coidado, que aí sí que se xoga ficha dura. Eso, aí. Vai ser un espectáculo digno de comentar. Escopetas. Escopetas, vai haber escopetas, pistolas recortadas, vai haber de todo. Fusiles, vai haber de todo. Acabamos xa dándolle os parabéns. Primeiro, a Ames Padel Center por darnos acollida. Segundo, o Club Torres de Altamira, o Club de Padel Torres de Altamira por ter esta idea. Terceiro, a Talleres Procar por poñer a pasta. Cuarto, Plátano de Canarias, que non se nos esqueza. E a este público maravilloso, tradicioso. Vémonos en setembro. Na seguinte edición. Hasta luego, compañeros. Gracias.